aunque aquí en terra non parezca que haya malo ou que haya unha brisiña pequena, que incluso pode ser agradable, por fora da illa 3-4 millas é un vendaval. O mar non sempre está en calma, entonces sempre tes que ir un poquillo en tensión, é sempre distinto e o mar pues, a veces dan patadas, a veces da sustos. Vives coa xente, incluso a veces eres casi unha psicóloga, porque hai xente, clientes que che veñen con seus problemas, faste con unha clientela que ao final, en vez de clientela, xa casi é casi familia. No mar necesitamos uns de outros. Somos, a ver, como unha familia que este ben unida. Eu son redeira, eu son bióloga na cofradía. Practico persede. Son peixeira. Pois vamos ao volantín. Eu dedícome a xestionar os recursos específicos que hai na cofradía. Ten riesgo, porque tens que estar aí nas pedras e ten o mar encima de ti. O, por exemplo, estás agora a coller moi ben, pero de repente pode che vir unha ola falsa e tens que estar seguido mirando para o mar, mas mirando para o que estás collendo. Non é solamente estar a coller e sin mirar, se non miras, veño, o mar é moi falso, sabes? O máis bonito é estar traballando de cara ao aire, sin estar encerrado. Iso é o máis bonito. É sempre unha sorpresa, porque nunca sabes o que vai ouvir. Podes ir con un día que pensas que vai ser un mal día e traer o mellor día da semana. Veño de moitas generacións de peixeira, foi miña bisabuela, foi miña abuela, foi miña nai, e foron as miñas tías por parte de pai. Entón, a iso ven na sangre, gusta o traballo que fago. A ver, abueliño, que? Só me gustaban o medio ambiente e tiña clarísimo que tiña que ser bioloxía mariña, non quería outra. O porqué non o sei. O traballo de asistencia técnica sí que tamén ten unha parte de mostraxes, pero máis ou menos o día a día, basicamente, pois traballo dentro da lonxa, traballo administrativo, control de tallas. Gustoume sempre moito. E máis, eu metime soliña nisto. Son autónoma e traballo pa casa, mes pa fora, vamos, pa os barcos, pa que me chame. É un traballo que non me aburre, nada, faíseme super entretenido. As redeiras non se poden acabar, porque os barcos, se traen averías, non hai máquina que a faja, Hai máquinas para unir redes, hai máquinas para armar aparellos, pero para arreglar roturas fai falta mano humana. Eles pescan, pero quen moven depois todo o peixe somos as mulleres, prácticamente. As mulleres estamos en todo o proceso. As redeiras, que ten que ver co mar. Nós, que temos que ver co mar. Non mesmo na lonxa, agora hai homes, pero hubo mulleres vendedoras. Tamén, xa morreron. Pero é moi bonito.
porque me encanta o mar, encántame ir ao Percebe. A veces estou con miñas amigas de todo e dime, Mari, que duro, que tal, pero o meu traballo non cambia por nada, a verdad. Por momentos cuesta bastante. Creo que é obvio que o sector do mar foi un sector masculino toda a vida. Entonces que alguén, unha rapaza, a nena, como me chamaban a mí sempre, lles teña que dar toque esta atención, non o levan moi ben. Pero bueno, creo que cada día vanse concienciando máis de que estamos aquí, o futuro é este. Na generación de meu pai, o home se non iba ao mar non facía nada. Que sea, andaba pola casa adiante sin mover un papel daqui, ni pa aquí. E agora, por suerte, iso está desaparecendo. Xa miras que agora na praza hai 3 ou 4 homes. Porque antes todo era o home, agora a muller non mandaba ni nada. E agora temos que ser como todos, non?